Case está listo, o Belén xigante Viveiro ante o Berce está a piques de abrir un ano máis as súas portas. A cita xa é unha visita imprescindible para moitos veciños da Mariña, da provincia e incluso de toda a comunidade. Estes últimos 2 anos tuvo unha gran proxección, pois gracias dende a Concejalía de Cultura e xunto coa Concejalía de Turismo, pois potenciouse, despegou pois ese nivel promocional, non, que ata agora que está chegando, que sí que estamos notando que cada ano hai máis xente e ten moita máis demanda. Dende o 5 de decembro até o 14 de xaneiro, quen se achegue ao atrio da Iglesia de Santa María da localidade mariñá poderá pasear entre as 90 figuras de tamaño real que forman o Belén. Este ano, ademais, conta con 2 novidades. Este ano, pois, dentro do entorno do Belén, vai, en esa inauguración que é mañá, vai haber pois unha chocolatada con churros que eu creo que o entorno pide e o frío tamén. Entonces, bueno, tamén é a actuación do coro dos nenos do Colexio Lois Tobío. A Deputación de Lugo colabora co Concello cunha achega de 35.000 euros para a celebración de actividades culturais ao longo do ano. Dende a Diputación de Lugo, pois o que nos queda é colaborar con este tipo de iniciativas. Sin duda creemos que é fundamental colaborar cos distintos concellos de toda a provincia para achegarlle aos nosos veciños tanto actividades culturais como deportivas. O Nadal xa chegou a Viveiro e faino co desexo de que o Belén xigante volva a ser un atractivo turístico.